Esta maña realizouse a vista de apelación do caso Diana Kerr. José Enrique Abuin compareceu por videoconferencia dende a cárcere de León, onde Cumbre Condea, quen estivo presente na sala, foi Juan Carlos Quer, o pai de Diana. Na sala estivo presente o pai de Diana Kerr, Juan Carlos Kerr, que agarda que se manteña a condena de prisión permanente revisable para o chicle. A abogada da defensa letrada de oficio, Fernanda Álvarez, pide a nulidade do suizo ao considerar que se vulnerou a presunción de inocencia do seu cliente, que se produciu contaminación mediática e mesmo apuntando a falta de independencia e imparcialidade por parte da Garda Civil, Forenses e do Tribunal. Fernanda Álvarez argumentou preto de unha hora os motivos polos que presentaron a apelación á sentenza, nas que novamente apuntou a que se produciu a manipulación de probas. Tamén apuntou a falta de motivación do veredicto e a ausencia de probas de violación. O fiscal superior de Galicia, Fernando Suances, defendeu a sentenza e o proceso realizado e apuntou que está fora de lugar e discusión diversos argumentos sobre valoración da proba que ocuparon parte do escrito do recurso e moi boa parte casi toda do informe oral que fixo a defensa. Destacou tamén nos argumentos da defensa se está a desacreditar aos peritos e policía judicial e ese non é o camiño, afirmou. A Fiscalía defende o veredicto e nega a falta de motivación do surado. O mesmo argumento esgrimiu o abogado da acusación particular Ricardo Pérez Lama, que destacou que a Buin recoñeceu ser o autor da morte da moza. Pérez Lama apunta que os feitos da sentenza son lógicos, en base ao coitado durante o suizo. O magistrado concretou as probas de cargo e as indiciarias tal como exixe si a lei, afirmou. Pérez Lama fixo un percorrido por todos os pasos probados durante o suizo e que levaron á conclusión final. José Enrique Abuingei participou por videoconferencia dende a prisión de León, onde está a cumplir con DEA. No último momento tomou a palabra para acusar os asentes da UCO de mentir. Nas próximas semanas coñecerase a sentenza.